Ola, criaturas, benvidos. Unha vez máis vimos a Marcelle para comprobar como dúas especies exóticas adaptáronse ao noso clima. Nesas dúas illas que vedes ali viven capuchinos e lemures. E nestes días de intenso frío teñen calefacción. Eo! Eu fago que fan eles, Nin caso. Capuchinos un lemur. Que tal, Pablo? Como estás? Hola, Esther, non? Sí. Encantado. Tenemos que pasar ao primeiro de todo. Sí, temos aquí esa pedra sumergida adrede para que eles non crucen, pero é moi doado. Ai. Aí vai. A ración do día. Listo. A ver, ti tranquilo. A ver si cae. No. Esto despois, un momentiño. No. Queren robar. Entón agora que temos que facer? Vamos a pasar a outro cos capuchinos, a outra isla, empezamos por eles. Pero por que non empezamos cos lemures? Es que aqueles son menos sociables. Os deixamos un poquinho máis tranquilos e despois vemos a estes que toleran moito mellor a presencia humana. Veña. Ai, temos outra pasarela, pero bueno. Teño os pés conxelados, me da igual as botas e o que sexa. Isto é como a mesa de operación. Mesa de operacións. Nestes primeiros minutos pareceme que os capuchinos non van a aparecer. Esquivos, sí. E de feito temos que facer algo con eles, non? Sí, imos desparasitalos e darlle unhas vitaminas que se fan rutinariamente estas tareas. Precisamente no inverno é un momento adecuado polo frío que pasan, non? Vou subir para amosar, sí. Con un pouco de cuidado. Ai, sí, que isto para bastante. Bueno, sí, casi sí, casi mellor me quedo aquí. Isto, entón, que é o que é? Sí, debaixo deso hai unha manta térmica que emite o calor hacia baixo do tronco, interior do tronco. Eso está cuberto con tela asfáltica para que non haxa problema ca choiva, pero dentro teñen palla e teñen xa un espacio grande con calor. O que podemos facer é intentar facer esa desparasitación. Sí. Creo que ti tes un truco. O que facemos é mezclar as medicinas, sí, na comida, para disimular o sabor. E non se darán conta de que hai algo branco? Sí, desde logo que sí. O que pasa é que vamos mezclar en todos, Mientras ti preparas eu vou dar unha volta a ver se andan por ali. Aí están aquí escondidiños. Pablo, se eu me achego un poquinho máis a eles, van a atacar? Non. Non te van a atacar en ningún caso. Si me das un tomate achego, ti pensas que sairán? Non, pero intenta. Por intentar que non queden. Aí vai. Si queres poñelo aí diante da abertura. Está moi bo, é para comer. Agora, isto sí que parecerá un documental dos de David Attenborough. Esperaremos, é unha cousa da televisión. Uns pedaciños máis e un pouquiño de potito aí diante. Vale. Agora empezan a sair, pero aínda non comeron. Parece que estánse acostumando a nós. Pablo, ti que dirías? Teñen máis medo que fame. Fíjate que como moven sempre a cabeza para arriba e para baixo e se giran e o macho está alonxado, o macho é aquel do fondo. Isto precisamente que fai de xirar a cabeza? Está máis ou menos expresando que ten algo de medo e a parte curiosidade a ver quenes somos e que facemos. É unha mezcla. Son macho e femia. Eu penso que poderíamos bautizalo xa chegados a este punto, Tito e Tita. Pois Tito e Tita. Paréceche? Estes primates son máis distintos os lemures, son máis evolucionados, teñen a cara máis humana, a nariz máis pequeniña, o cráneo máis redondo, teñen a gola prensil. Os lemures xa verás como non a teñen así, eles pódense colgar do rabo. Semella que si seguimos aquí non van comer. Si che parece, deixamos algunha cousiña máis e imos cos lemures, sí, porque evidentemente estamos invadindo tamén o seu espazo. O feito de que se levanten indica que xa están máis evolucionados, ¿no? Sí, de hecho estos animales ya pertenecen a los primates, mientras que los lemures todavía son prosimios. Podes vir un momentiño con moitísimo cuidado, por favor? Mentres Pablo remataba de preparar a comida e as vitaminas, eu quixen despedirme e parece que aturaron un pouquiño. Tita, hola, que tal? Eu teño que decir que cando conseguimos achegarnos ás veces a animais que son un pouco esquivos, para min é emocionante. Agora sí que os deixamos tranquiliños. Ao final volveron a esconder, pero estive un bo rato con eles, Sí, estou emocionadísimo. Vamos coller un par deles nada máis, tola. Sí. Vamos deixalo aquí. Aí vai. Bueno, ahora xa veredes estes que son moi mansiños. Vamos poñelo aquí. Xa vemos que estes se achegan a nós sen ningún tipo de problema. Son machos e femias. Sí.
Son os de cara blanca, son os 2 machos que hai, e logo as 3 femias. Xa veredes como se achegan, son moito máis desvergonzados, Hola. moito máis mansiñas. Mira. A ver. Sí. Ainda non está preparada, amiga. Antes, precisamente, Esther dicía que son prosimios. Que significa iso exactamente? Os capuchinos da outra illa son máis evolucionados, parecense máis a un home, por decirlo dun xeito fácil. Estos son anteriores, na Son evolución. anteriores, teñen o fuciño máis alargado, teñen a cola que non é prensil, camiñan de pé pero con máis dificultade, teñen unha mao moi curiosa. De momento as que se achegan son as femias. Hai algunha razón para iso? Bueno, como bichedes antes, son un pouquiño as máis atrevidas, os machos, como teñen a función de, sobre todo, de defender a manada, están un pouco prevenidos por si tuveran que responder de outro xeito, sabes? A ver. A ver. Ai. O primeiro macho xa se chega e quere coller, mirar como queren coller a... Estou intentando aturar a risa. Podemos xa darlle os tomates? Sí, o tomate, dalle un tomate. A ver, que veñan aquí. Ven. Toma. Ven, veña. Teñen o dedo oponible igual que a da xente, Para a evolución nosa, de poder coller cousas e facer herramientas, o dedo pulgar que se opoña aos outros 4 é moi importante. Aquí precisamente temos estos dediños que son un pouco como de gominola, para min. Esa sería un pouco a comparación, non? Este me agarra. Atención. Bueno, isto xa é... E collen como a modo da xente, se te das conta te están collendo sí, como se fora un rapaz. Mira, este macho quedouse aí afastado un pouquiño, pero bueno, ahora estoulle dando e veñen as outras a quitarlle Son arborícolas, entón por eso teñen os árboles no recinto, porque lles gusta moito subir e xogar neles, resguardarse neles. Agora que está empezando a chover, creo que é o momento para explicar como é o sistema de calefacción que teñen os lemures na illa, que é distinto. Sí, aquí podemos velo un pouquiño mellor neste tronco. O chan ten unha manta térmica que está aislada para darlles calor e métense dentro do tronco para pasar a noite, sobre todo. E os lemures tamén teñen medo á auga, non é unha perfecta forma de separalos do resto dos animais, porque eles nunca van a... Non van a cruzar o charco, non. Pablo, como está empezando a chover moito, penso que é a forma de rematar a nosa xornada de traballo.